O 8 de decembro, Día da Inmaculada Concepción, cadra este ano en sábado. Malia tratarse dunha xornada festiva, a Praza de Abastos de Cambados estará aberta e o mercado ambulante celebrarase como noutra xornada laborable. A medida foi aprobada hoxe por unanimidade na Mesa de Comercio Local do Concello. A decisión responde a unha demanda estendida entre praceiros e ambulantes. A proposta que temos dos comerciantes é de abrir o día 8 de decembro o mercado, que é un dos puntos que vamos a tratar, a ver que nos fixemos tanto foi a proposta dos ambulantes, como tamén de algunhas praceiras. En total, creo que son 12 praceiras as que nos pediron de abrir ese propio día. A apertura é posible grazas a que a Xunta ten seleccionado o 8 de decembro como un dos festivos nos que os centros comerciais poden abrir as súas portas. A xornada, ademais, cadra xusto no medio da Ponte da Constitución, polo que se agarda unha abondosa presenza de visitantes na vila. De entrada, unha axencia de viaxe xa anunciou a súa intención de organizar unha excursión ao Salnés, facendo parada en Cambados. A empresa entende que entre os atractivos da localidade non se pode prescindir nin dos produtos do mar que se ofrecen na Praza de Abastos, nin das atractivas ofertas do mercado ambulante. Empeza a época de haber peixe na praza, de peixe daqui da zona de Zamburiña, cando abre o Centolo, cando son casi campañas extractivas importantes, xa suelen facer viaxes organizados e non suelen chamar. Que pasa? Que non é habitual que nos chamen así coincidindo con festivos, e máis ben preguntaban se podía abrir para meter dentro do paquete ese viaxe turístico. Nesa ponte festiva tamén arrancará a instalación do alumeado de Nadal en Cambados, un asunto que tamén foi abordado hoxe na Mesa do Comercio. Este ano vai haber máis rúas e prazas decoradas. Outras rúas, como é o caso da Real, vivirán este ano pequenas innovacións coa instalación de longas grilandas ao longo de toda a vía. Na Rúa Real, na Rúa Príncipe, máis na Rúa Isabel II, en distintas zonas do centro, rúas máis estreitas, máis fáciles de instalar, queremos poñer como un tellado de luces LED, como todo, en vez de poñer a banderola que cruce do lado a lado, sino que ocupe toda a calle. O orzamento do alumeado de Nadal este ano en Cambados rolda os 13.000 euros.